Boas. Hoy no SED Atlántico volvemos ao ciclismo, temos a Samuel Blanco que despois de moitos anos no mundo do ciclismo decidiu retirarse e comenzar unha nova faceta profesional. Bueno, Samuel, supoño que o máis difícil é tomar esa decisión, non? Que é sempre tan complicada. Sí, boas. Neste caso foi unha decisión meditada porque, bueno, foi o nacemento da miña filla. O ciclismo implica moitos días fora da casa, un sacrificio constante, compaxinalo co que é unha filla. Bueno, pois, estaba perdendo certas fases do seu crecemento, non é fácil marchar a concentracións de 21 días cando tes un fillo pequeno. Entón foi unha decisión, sí, difícil, dura, pero tamén ao marxe do nacemento da miña filla houve certas circunstancias que desencadearon en que fora máis fácil tomar esa decisión e ao final creo que era o momento adecuado e tomei a decisión que penso que a día de hoxe non me equivoquei, a mellor decisión que pude tomar. Desas cousas, ti xa veías que unha etapa remataba, non? No equipo en que estabas, e ao mellor xa empezar no outro lado xa non era cuestión diso, non? Plantexei esa posibilidade de empezar no outro lado, pero necesitaba un pouco, non estaba no mellor momento de motivación, necesitaba un pouco esa aliciente, esa motivación para poder facer algo bo noutro sitio. Eu sempre dixen e pensei que para estar a medias tintas non estás. Creo que era o momento adecuado, penso que tiña un bo nivel cando acabei a miña carreira, e, bueno, non me queda pena de nada, sempre intentei chegar ao meu mellor versión ou nivel, creo que foi o momento adecuado e por iso decidino así. E como é o seguinte paso, que é reconducir a vida laboral, non? Que é sempre algo complicado. Bueno, foi relativamente fácil porque tiña un compañeiro, un amigo que levaba tempo buscando alguén para traballar. Eu necesitaba sair do mundo do ciclismo para resetear a cabeza, porque non me estaba facendo ben, non é obsesión, pero eu son bastante meticuloso co meu traballo, non é fácil chegar a un punto no que hai certos impedimentos que non todo vai polo mesmo camiño, entón foi fácil, tiña que desconectar de todo iso, e o mellor é para tomarme un ano noutro mundo para poder volver con máis forza, que esa é a miña idea agora, volver ao ciclismo con máis forza. Entón a túa idea é esa, ti eres probador físico, non? Supoño que a túa idea vai por aí, ou cal? Si, estuve adestrando a xente, e a idea é coller agora máis xente, e, bueno, dentro do mundo do ciclismo agora mesmo teño máis plans, pero de momento só son plans ata que non sexa capaz de evolucionalos. Xa non sobre a bicicleta, non? Xa son outras cousas. Sí, sobre todo a parte técnica desde afora, nada relacionado. Dentro da bicicleta sigo montando en bici porque me gusta, pero xa non vai dirixido como deportista. Bueno, xa vin que xa te fixeron algunha homenaxe e tal, que se sinte aí? Porque iso tamén é novo para ti, chegar como er ciclista, non? Sí, é un pouco, bueno, a min cáusame un pouco alegría e orgullo que a xente se acorde de min, do que fixen. Non fixen tanto como outras persoas, pero é bonito que che fagan unha homenaxe, que se acorden da túa carreira, da túa traxectoria, pois é algo de agradecer. Vívese, pois eso, faite lembrar outra vez todas aquelas vivencias o que pasaches, e, sobre todo, pois saber que mereceu a pena. Porque ao final, para alguén, nalgún momento da súa vida, empatizou contigo nese momento que ti estabas sufrindo, ou que ti estabas gañando, ou que ti estabas celebrando, porque foi unha vitoria importante para ti, e había alguén no outro lado que estaba alegrando por ti tamén. Bueno, cantos anos foron ao final de máis ou menos seria? Máis ou menos máis ou menos seria, máis ou menos profesional, como esas idas e vidas de... Pasei no 16, ganei a Volta a Galicia, e 17 pasei a profesionales. Despois, creo que foi un momento que me penalizou bastante na miña carreira, que foi o recalificarme. Volver a profesionales foi entre unhas cousas e outras, 17, foron 8 anos de dedicarme puramente a elo, e 5 e pico de profesionales, porque estuve como está ayer un medio ano.
Que iso significa o difícil que é chegar, non? Que incluso no teu caso iso, puidete chegar, despois tivese que dar un paseo atrás. Sí, son circunstancias da vida, a sorte de, bueno, as caídas, despois un equipo que se desfai, outro que chega, outro que ven, outro que ten uns compromisos con certos corredores porque son da zona del, e ao final teste que adaptar. Eu non tiña peso daquelas cando me recalifiquei para estar no equipo que estaba, pois, cando se dividiu e formouse en varios equipos, tuveron que coller a xente de outros equipos e eu quedeime fora. E despois, pois, tens que plantexar, o seguinte ano foi duro, realmente duro, tens que plantexar se queres seguir con todas ou queres deixar xa o ciclismo. Pensei que tiña 24 anos non era o momento de deixar o ciclismo, pensei que tiña algo máis nas pernas, despois ganei un campeonato de España, de alguna forma sentín alivio por lo que eu había creído que era o correcto, confirmoume ese día, e despois foi cando chegou a noticia do paso para o Tavira, que bueno, tamén foi un momento moi bo, pero tamén, quizás nese momento, se houbera pasado un equipo en España, pois a día de hoxe non sei se seguiría andando en bici, pero realmente era máis factible unha salida laboral, profesional, polo tema que supón o económico, polo tema que supón moitas cousas máis, que hai facilidades neste país que igual non hai noutro, pero tamén nese momento pasar coa idade que tiña o equipo español non era tan fácil. Falaba un pouco a esa Volta a Galicia, un pouco o Campeonato de España, non sei que actuación seu, que foi o que máis alegría te deu a ti en todos estes anos. Das carreiras, como dese Campeonato de España en concreto? Das carreiras da túa trayectoria, Pois da miña trayectoria creo que a Volta a Galicia foi a que me fixo crer cando gañei máis carreiras, non gañei moitas porque non son un gañador, pero gañei máis carreiras, pero creo que a Volta a Galicia foi a que me fixo crer que podía loitar de tú a tú con xente boa ao plantel nacional, con bons corredores, e despois foi a que me deu o meu primeiro soño, que foi convertirme en ciclista profesional, e despois creo que o Campeonato de España para min foi, despois de moitos anos sufrindo, entre comillas, o que me deu o alivio que necesitaba para poder seguir uns cuantos anos máis. Falabas iso de que non eras moi gañador, prácticamente ti tiñas que chegar en solitario, non? Para gañar. Sí, vas evolucionando en outros campos, pero ao principio eu era un corredor diésel, un escalador, un fondista, e realmente non era unha persona explosiva, nin rápido, nin que pudera. Sempre fun de generales, nunca fun de etapas dun día. Cando gañei de carreiras dun día foi de chegar solo, ou era porque era superior, ou así, pero non, realmente nunca fun unha persona rápida. Despois, cos anos, vas adestrando esas cousas que se che dan peor e ao final acabas mellorando, non sendo un especialista, pero melloras, podes defenderte neses grupos pequenos e ao final, pois, sí que cheguei a ter un bo nivel, algunha chegada, que picaba para arriba, nunca era un sprinter, nin tiña capacidade, nin a cabeza, nin quería meterme nun sprint, pero sí que acabas mellorando. Pero sí, eu tiña que chegar solo ou un grupo pequeno que fora da carreira dura. Sei que, polo que me decías antes, segue sendo moi difícil para un ciclista galego que un equipo español confíe en él, non? Ao final, a salida de Portugal é a máis habitual, non? A día de hoxe, sí, a día de hoxe é algo máis fácil, penso eu, é a miña opinión, porque Cortizo está facendo as cousas ben, é un filial, non sei se o uso, pero non estou tan dentro, pero sí que é un filial do que hoxe en día o Burgos. É un escaparate para o ciclismo en Galicia, unha saída para os corredores daqui da zona que realmente queren subir a profesionales e que poden ter o nivel. Penso que non é fácil, porque chegar a profesional non é fácil, é que loitar cos mellores ciclistas de España, pero é unha oportunidade que che dan. Da outra forma, pois, xa tes que marchar, para aquel caso, para Pamplona, cando era o Caja Rural, ou Euskaltel xa son máis deles, collen xa máis a seus corredores, ou te formas ali ou non tal. Entón era a salida que había. Entón, pois, agora é un pelín máis fácil. Non é fácil, porque ser profesional non é fácil, pero é máis fácil.
Contanos un pouco, para a xente non coñeza, como é a vosa vida a nivel de manter o peso, que tedes que facer... Pois, a ver, en inverno é máis doado, máis fácil, porque ao final ti tes un certa libertad, pero cando empeza a temporada ti tes que máis ou menos entrar nun peso. Ao final empezas en Portugal, por exemplo, empezas correndo unha volta ao Algarve, ou xa empezas agora nestes últimos anos no Gran Camiño, e estás correndo cos mellores corredores do mundo. Ti non podes chegar ali pasado de peso, sen estar en forma, e todo iso. E ainda así, ainda estando en peso e en forma, vas pasar a sufrir, vas pasalo mal, pero sí que é certo que xa te obriga a entrar nun estado de forma boa e nun peso. Entón, sí que é verdad que inconscientemente, dime conta neste último ano, mides todo o que estás comendo, xa pensas no que vas a cenar ou comer porque o día seguinte tes un tipo de entrenamiento ou outro, e xa vives con esa mentalidade que inevitablemente ti non te das conta, pero sí que a túa cabeza xa está pensando, pois hoxe teño que comer máis porque non sei que, ou hoxe foi duro, deixame recuperar, mañá non teño nada, tómomo con calma hoxe, pero sempre, pois eu, como ciclista, e hai xente que máis, hai xente que menos, pesábame sempre en ayunas polas mañás, cando me levantaba, e despois de vir de entrenar. E según eso valoraba. Pois hoxe perdi moitos líquidos, perdi máis, perdi menos, estou neste peso, o que teño que facer? Pois non teño que comer tanto desto, máis do outro, non sei que, e xa vas botando as túas pautas. Sí, Vai todo medido ao peso, pero sen perder forza tamén, que é importante. Ata o punto de que a xente se pesa a comida, non? Sí, nunca cheguei a ese punto de pesar a comida, pero sí que é verdad que para as carreiras como a Volta a Portugal ou así, xa se pesa a comida, pesa o gramo de carbohidratos, pesas todo, porque ao final é importante para a recuperación e son 10 días, nese caso, necesitas ter unha recuperación óptima porque o sétimo ou oitavo día tes que estar igual que estabas o primeiro ou parecido. Falando un pouco da Volta a Portugal, que ao final, los anos que estedes un equipo portugués, é a gran cita, que aparte, algunha vez que falei contigo, notabas que había esa presión, non? Sí, a Volta a Portugal para Portugal é todo, é o objetivo do ano para todos os equipos dali, é o momento clave do ano, é onde se moven todos os patrocinadores, onde se corta todo o bacalao, e sí que para eles facer un bo papel na Volta a Portugal é moi importante, é a visibilidade televisiva e todo. Xa non é esa presión que eles non te meten, pero durante o ano vanche involucrando, pois é importante para chegar ben a Volta a Portugal, é importante para ese objetivo, para ir concentrado para a Volta a Portugal, todo eso, esa presión vai la metendo ti e vai dando a min, cando me metían presión a min particularmente, motivábame porque sabías que viña algo grande ou algo que tiñas que cumplir. Entón, pois sí que era un pouco o objetivo do equipo, o número 1, bueno, calquer equipo portugués. A ti que pasaste na Volta a Portugal, pasache de todo, non? Bons momentos, penalidades... Sí, o primeiro ano non foi unha experiencia moi agradable, tuve un problema de saúde, bueno, pois uns furúnculos, bueno, unhas cousas así e tal, e obligoume a baixarme polo couso do calor, eu penso que foi por queimoume a bicicleta, o sillín, queimoume, e tuven que baixarme, e despois, a partir de aí, bueno, podo dicir que a experiencia foi bastante positiva. Está claro que a etapa que nos puxemos con Marque de líderes baixáronse 2 corredores por Covid, pois tuven que asumir eu o seu papel. Esa Volta a Portugal foi bastante dura para min, porque ao final tiña que facer o papel de 2 e tocoume tirar bastante do carro e foi unha volta dura. Pero foi unha das voltas máis bonitas que corrín, porque ao final é un amigo que se puxo de líder e esa experiencia, pois, para min é inolvidable. E xa, por último, que supón poder correr en Galicia unha carreira profesional, como nos últimos anos? Pois sempre pensei neso desde que empecé a andar en bicicleta, ou correr nun equipo galego que fora profesional, ou correr unha carreira en Galicia que fora profesional. Cando Ezequiel Mosquera o fixo posible co Gran Camiño, pois a verdad que foi unha ilusión terrible, claro, poder correla con ese plantel que había na saída, cos mellores corredores do mundo, con Vinegar que viña de ganar un Tour o primeiro ano, pois,
dixen, pois isto é unha cousa que me levo comigo para a vida, pois poder correr en Galicia unha carreira profesional con este nivel. Samuel Blanco, gracias por vir ata Atlántico. Nada, gracias a vos por invitarme.